A Sociedade Solo Empresarial do Atlántico vén de formalizar ante notario a venda de 5 parcelas no polígono industrial de T, en Rianxo, a empresa Conservas Cerqueiras, que posúe tamén a marca Pai Pai, e que se sitúa como unha das máis punteiras do sector en Galicia, con máis dun centenar de empregados nas súas actuais instalacións, en Ribeira e en Vigo. A firma adquiriu un total de preto dos 25.000 metros cadrados de terreo neste polígono, por un importe de algo máis dun 1,5 millóns de euros. A intención da empresa pasa por situar alí o seu novo centro de producción, o que suporá unha importante creación de postos de traballo. O acordo foi suscrito en Vigo entre a xerente de Solo Empresarial do Atlántico, Beatriz Estallo, e o responsable da compañía, Juan Manuel Cerqueira, despois da súa aprobación a pasada semana no Consello de Administración da SEA. Na actualidade, o nivel de ocupación do polígono rianxeiro ronda o 70%, contando xa cun total de 16 empresas asentadas.